Depo Emprende na escola, na ESO e na FP afrontan este curso o seu terceiro ano. Dende que comezou no 2016 participaron no programa preto de 1.500 alumnos de 37 centros pertencentes a 19 concellos da provincia. Carlos López Font fai un balance positivo dos resultados que está a dar e insiste en que é unha iniciativa necesaria pola carencia de formación para o emprendemento no currículo escolar. En España el emprendimiento no forma parte del currículum educativo, cuestión que consideramos un grave error y una deficiencia a la hora del desarrollo curricular. Por lo tanto, mantenemos que en España se sigue educando como si estuviéramos en el siglo XIX, sin darnos cuenta que estamos ya en el siglo XXI y que es fundamental cambiar el modelo educativo. O obxectivo é formar as novas xeracións nas competencias que lle serán máis útiles na sociedade actual e do futuro. Por lo tanto, estamos con este programa a favorecer el desarrollo de competencias asociadas a la comunicación, al análisis del entorno físico, a la creación, a la convivencia y también y sobre todo a la alfabetización digital. Neste curso participan en Depo Emprende 553 estudantes de 25 centros educativos, pertencentes a 15 concellos. Desenvólvese en tres categorías: na escola, dirixido a alumnos de quinto e sexto de primaria; na ESO, para alumnos de terceiro e cuarto de secundaria, e na FP. En todas elas se imparte formación de carácter moi práctico. En primaria crean e xestionan unha cooperativa para a fabricación dun produto concreto. En secundaria estudan iniciativa emprendedora e na FP crean proxectos empresariais concretos enfocados á empregabilidade.